Hola señoras, señores, ¿qué tal? Muy buenas noches, bienvenidos un día más al programa En Privado. Hoy nos encontramos con José Manuel Beiras, después de estas elecciones en las que ha ganado el Partido Popular, pero que sin duda ha tenido novedades. Uno de los grandes vencedores ha sido José Manuel Beiras y el partido que representa Alternativa Galega de Esquerdas. José Manuel, benvido a Televigo. Hola, boas tardes. Sin duda un éxito, non sei se esperado ou non esperado. Non, a magnitude dos resultados de ninguna maneira esperado. Nós fixemos unha aposta moi arriscada e, francamente, bueno, pois si confiábamos en que entraríamos no Parlamento, pero únicamente a medida que iba avanzando a campaña, que víamos o interés que suscitaba, como se dinamizaba moita xente que estaba desencantada da política institucional e que non se sentía representada, cando vimos que efectivamente se aumentaba, había un fenómeno de bola de neve, entón xa se veía que efectivamente os resultados iban a ser bons, pero eu non contaba nin siquiera nos últimos días da campaña con que chegásemos a superar os 200.000 votos e prácticamente por 200 votos non chegamos aos 10 diputados, non contaba. A nova legislatura comeza o próximo 16 de novembro. Que haberá de novo no Parlamento? Non o sei, porque no que dependa de nós, si podo dicir que a nosa intención, o propósito é irrumpir no Parlamento para restituirlle á Cámara de Representantes o rol sobranceiro, o rol principal e primordial que debe ter na dinámica política, porque o deseño constitucional deste réxime político é un réxime parlamentarista, non é presidencialista. Incluso cando se difunde tanto que son eleccións a presidencia da Xunta, candidatos a presidencia da Xunta, bueno, non está mal, pero en realidade non se elixen presidentes, non? E entón o Parlamento debe ter a dinámica primordial. Entón, nós o que queremos é restituir ese rol. Por lo tanto, imos coa intención de tomar iniciativa e non simplemente de estar á espera de que fai o goberno para retrucarlle. Onte houve unha reunión na que quedou claro que José Manuel Beiras vai ser o novo portavoz de Alternativa Galega de Esquerdas. Que papel vai xogar José Manuel Beiras no Parlamento? Eu sempre no Parlamento, na etapa toda de decenios, 2 decenios casi en que estiven, ao principio estaba eu só e tiña que facelo todo. Despois xa tivemos grupo, e logo ese grupo medrou hasta chegarmos a superar o grupo do PSOE no 97, e eu sempre entendín que o traballo tiña que ser un traballo de grupo, un traballo de equipo, un traballo colectivo, e que eu en realidade era o portavoz dese grupo, pero o máis importante penso que agora é que precisamente funcionemos como un grupo moi cohesionado, un grupo moi compacto, co reparto do traballo entre todas as diputados e diputadas do grupo, que somos 9, de maneira que cada un teña un área de responsabilidade, un área temática, que iso funcione como un equipo e ademais que funcione como equipo propio da Alternativa Galega de Esquerda, que é unha coalición, e non como 2 subgrupos, un grupo de Anova, que a organización na que eu estou, e outro grupo que fose Esquerda Unida, non? O importante é que isto foi creado como unha coalición sobre a base dun programa e de dar resposta ás reclamacións da cidadanía máis agredida por un poder que goberna contra os cidadáns, contra a maioría social. E, por lo tanto, ten que haber un labor de equipo. E eu simplemente, pois, son o portavoz, pero de todas maneiras tamén hai unha viceportavocía, que é de Yolanda Díaz, e tamén pensamos os dous que debemos formar unha especie de tándem, de maneira que tamén esa coloración sexa, eu nunca monopolicei, nunca pretendín monopolizar un rol, ni siquiera cando se me atribúe, por exemplo, pois eso, portavoz non monopolizalo, aínda que evidentemente o portavoz son eu, pero unha viceportavocía coa que comparto ese labor de representación e de iniciativa dentro do equipo. Volverán os grandes debates ao Parlamento? Non o sei, dependerá un pouco de que ocurra co Parlamento, pero claro, o problema máis grave dos parlamentos no réxime político actual, tal como evolucionou, un réxime político que se foi deteriorando, que se foi distanciando, diverxendo do diseño que fixo a Constitución. E que o que pasa? Bueno, pois que normalmente cando é un goberno e ten un grupo parlamentar de apoio ao goberno, a iniciativa ten ao goberno, que é o Poder Executivo, en vez de ter ao Poder Legislativo, e o grupo parlamentario simplemente sigue o que o goberno lle manda, casi como autómatas. E se ten unha maioría absoluta, é unha maneira moito máis tremenda, de xeito que incluso pode darse situacións nas que
diputados e diputadas que representan a opcións votadas por cidadáns que non votaron a quen esteña no goberno nin existen, non? E iso que temos que romper absolutamente, non estamos decididos a eso, non estamos decididos a cambiar a dinámica, na medida das nosas posibilidades, a dinámica do Parlamento. Yolanda Díaz foi clara, a vontade de AGE seguir con Anova nos próximos 4 anos, pero hai quen fala xa dunha futura escisión. Como? Hai quen empeza a falar xa de que non vai a ser posible este pacto nos próximos 4 anos. Escisión en que sentido? Dividirse Esquerda Unida e Anova. Non, eso que acabo de decir é precisamente que o acordo é de que, vamos a ver, cando a proposta naceu de nós, pero non é por atribuirnos ao protagonismo, é porque o día 25 de xullo, que é o Día da Patria Galega, recén constituída a Nova na Asamblea Constituinte do 14 de xullo, pois nese acto nos lanzamos a mensaxe de que ante a barbarie no poder que estamos a padecer, e un goberno, insisto, que goberna contra a maioría social, contra os cidadáns do común, bueno, pois o que había que facer era unha réplica rotunda nas vindeiras eleccións, que foron estas. Esa réplica rotunda nos dicíamos, hai que facer un gran frente, unha gran frente electoral moi ampla, na que convidamos, pois, a parte da Esquerda Unida, pois, ao propio BNG, a Compromiso por Galiza, etc. E o que ocorre é que nos plantexámoslo como unidade de acción. Iso foi moi ben entendido por Esquerda Unida dende o principio, cando xa se convocan as eleccións, empezamos a concretar as negociacións. O acordo foi estrictamente que se trataba de unha unidade de acción sobre a base dun programa enxoito, un programa sinxelo, pero que recollese as cuestións máis cruciais para a cidadanía, especialmente para a cidadanía do común, para as capas máis baixas da sociedade, para empezar, e que eso tiña que durar todo o que durase a legislatura. Por lo tanto, do que se trata é que aquí hai un grupo parlamentar, non hai 2 partidos, e o grupo parlamentar ten un programa en canto grupo parlamentar, en canto Alternativa Galega de Esquerda. O que sexan os proxectos políticos de longo alcance, estratégicos, de Anova, a Irmandade Nacionalista por unha banda, e de Esquerda Unida de Galicia por outra, é outra dimensión, non a dimensión na que estamos no Parlamento para facer ese labor. Por lo tanto, non vexo que tipo de decisión pode existir, porque a única decisión que podría existir é que agora, no momento de constituirse o Parlamento, que acordásemos pois, que 5 diputados eran un grupo e 4 que non dan para un grupo, pero poden ir ao grupo mixto que fose outro grupo e que se escindisen 2 grupos parlamentarios. Eso non vai pasar. É que non aconteceu porque xa os acordos acabas ti mesmo de comentar que onte acordouse a designación de portavoz, de viceportavoz de Yolanda Díaz e ademais o que acabo de explicar, non? De que como un equipo con atribución de áreas de responsabilidade temáticas a cada un dos membros do grupo. En cambio, por outra banda, a trayectoria política no resto das dimensións da política, tanto de Anova, que é unha formación asamblea nacionalista de esquerda e moi rupturista, e Esquerda Unida, que non é nacionalista, que é federalista e que forma parte dunha organización a nivel de federación, a nivel de Estado, son distintas, pero non interfire para nada con que teñamos un programa común para acción no Parlamento e dar resposta ao que os cidadáns reclaman todos aqueles que nos votaron. Que lle parecen os resultados que obtivo o Bloque? Pensa que o proxecto está esgotado? Iso debería corresponderlle facer esa reflexión e esa pregunta, plantexala e respondela ao propio BNG. Non nos corresponde aos outros, non? Eu coido que a mí non me sorprendeu, francamente, que o BNG perdese posicións. Sí que me sorprendeu absolutamente que nos chegamos a pasar por riba do BNG, porque concorda co que decía ao principio, que eu non esperaba os resultados que obtivemos, pero sí que o BNG, dende logo para min, era unha forza política que estaba perdendo constantemente credibilidade ao longo de todos estes anos, que se estaba distanciando das bases cívicas, cidadáns e sociais máis xenuínas do proxecto estratégico do Bloque. Era o que nós plantexamos como reflexión necesaria dentro do BNG durante todo o tempo que aínda continuamos aí dentro, sin marcharnos, para non romper, para non escindirnos, hasta que vimos que non había resposta ás nosas propostas de reflexión. Había unha actitude moi pechada, pero eu creo que se cadra en este momento será cando o BNG, a vista desta situación,
aborde a reflexión que non quixo abordar cando nos estábamos dentro e propoñamos que había que facelo, non? Unha recuperación do proxecto estratégico, unha rexeneración interna, etc. Pero todo isto é, neste momento, un asunto que concerne ao BNG. E o BNG, cando digo BNG, eu sempre, cando falo dunha organización política, falo non só da dirección, senón do corpo social, do colectivo de cidadáns que son militantes desa. Hai uns meses facíalle un chamamento ao BNG para que se unise a este proxecto da Nova e agora parece que cambiaron as tornas. Non cambiaron as tornas, simplemente nós fixemos esa proposta de Frente Amplio e convidamos ao BNG a incorporarse, porque se trata, xa insisto, tratábase dunha coalición para estas eleccións e para un cometido de desempeñar no Parlamento de Galicia, nada máis. E iso podía perfectamente ser aceptado, probablemente se o BNG tuvese aceptado, pois a conxunción xa dun espectro máis amplio, pois o mellor era decisiva para derrotar os PP, pero bueno, as cousas nunca se saben como poden ser hasta que son, e foron así. Entón, agora que por que cambiaron as tornas? Non cambiaron as tornas. Nós seguimos pensando, por unha banda, en canto a Nova, que é a nosa propia organización, que ten un proxecto, pensamos que é fundamental que agora que a Nova incremente a súa militancia, xa está habendo todo unha afluencia de xente, especialmente xente nova e tamén xente veterana, que incluso durante a campaña, ademais de asistir aos actos, pois ao final chegaban, se dicía queremos colaborar, moitos dos actos improvisáronse casi en 24 ou 48 horas en lugares que non estaba pensado porque nós non tiñamos implantación. E a min pareceme que o proxecto da Nova é fundamental e que é un traballo moi importante, porque a política hai que facela para empezar na sociedade, e de aí proxectala nas institucións políticas. A política non se pode facer nas institucións políticas e dende aí baixar a sociedade, non, hai que facela no seo da cidadanía, que como enfocamos nós precisamente o proceso constituinte da Nova. Eu recordo unha entrevista que tuéramos aquí onde se falaba deso cando estábamos con ese proceso e que precisamente decía non queremos facer as cousas de abaixo arriba, queremos que a xente se incorpore, que a cidadanía participe e non simplemente que sexa electorado que se limite a votar, non, que participe. E este é o horizonte que temos. Eu confío en que iso vaya a máis. E no Parlamento nós estamos abertos, por suposto, a colaborar coas outras dúas forzas políticas e grupos parlamentarios que dis que están na oposición ao PP. E entón, pois, bueno, se non aceptaron, polo menos o BNG, pois facer esa colaboración entrando nunha coalición que podía ser máis ampla, pois polo menos ao mellor pode ocurrir que sí que haxe esa colaboración frente ao PP. Pode haber máis acercamento entre o BNG e a Nova nun futuro próximo? Eu non son profeta. Lle gustaría? Menos aínda teño unha bola de cristal. E hai un problema moi serio. Ou o BNG cambia de atitude ou non. Ou iso é falar de cuestións inverosímiles, porque a dirección do BNG seguiu-nos atacando durante a propia campaña, como se nós fósemos enemigos. Nós, en cambio, non atacamos para nada ao BNG, non? Ni siquiera tampouco a PSOE, algunhas alusións, como lógico, sempre na diatriba, na polémica da campaña electoral, pero nós, a atitude sempre foi de descalificación por parte de BNG respecto a nós. Entón, iso non é unha boa maneira de crear o clima necesario para poder volver a unha confluencia. En todo caso, o novo proxecto do nacionalismo emancipador e progresista neste país, do meu punto de vista, é a Nova. E o BNG, tal como é hoxe, non é. O BNG forma parte do pasado, estamos nun cambio de ciclo histórico, nun cambio de ciclo político, a moitos niveis, como insistí moito en decir durante todos estes meses, a nivel mundial do sistema do mundo, a nivel da Unión Europea, a nivel do réxime político nacido da transición, que está en plena descomposición. A segunda restauración borbónica está na mesma proceso de descomposición que a primeira restauración borbónica a finais dos anos 20, e a nivel do marco autonómico, porque tamén está completamente agotado. Convertiron as institucións de autonomía nun instrumento para facer todo o contrario daquilo para o que naceron, para desmontar peza por peza pois ao autogoberno efectivo do país. Entón, nesa situación, neste cambio de ciclo, é onde xurde a Nova, unha vez que non se foi capaz
de lograr que o nacionalismo organizado preexistente reflexionase que se estaba nesta situación, que había que reorientar moitas cousas. Por lo tanto, o proxecto, o futuro do nacionalismo emancipador galego e de esquerda é a nova, a Irmandade Nacionalista, e o BNG non o é. Agora que a militancia do BNG pode lograr o que nos intentamos antes e entón haxe unha reconversión, por suposto, eu sempre creo na capacidade dos seres humanos para rectificar, pero non é a Siguen chegando miña personas do BNG a Nova? Sí, claro, pero non son os contingentes primordiais, No punto de partida, cando despois da última asamblea celebrada até agora do Bloque Nacionalista Galego, que foi a que rematou en Amio, a Asamblea de Amio, chamase en xaneiro, cando decidimos marchar, pois fomos dous contingentes os que marchamos. Un en Encontro Irmandiño, que fora realmente durante ese tempo o motor do esforzo por unha regeneración interna do BNG, Encontro Irmandiño, e tamén Máis Galiza, non? Logo, Máis Galiza sigue unha peripecia distinta, Encontro Irmandiño promoveu aquilo que estábamos de acordo con Máis Galiza para facer conxuntamente, promover unha nova organización mediante un proceso de suscitar asambleas abertas de abaixo arriba, e isto, eso desembocou na constitución de Anova. O contingentes iniciais, por lo tanto, éramos xente que nos fóramos do BNG, ou que xa se foran hai tempo e que se incorporaron a este novo proxecto, pero a partir de aí, no proceso, por exemplo, durante esta campaña, no mes de setembro e outubro, na actualidade, os contingentes primordiais que se están incorporando a Nova son xente que non procede do BNG, xente nova que non estaba ninguna reacción política porque non creían os partidos actuais, moi activa ao mellor, pois eso sí, nos movimentos sociais, nos movimentos altermundistas, nos movimentos antisistémicos, nos movimentos críticos, pero non procedente do BNG actual. De seguida falamos sobre a situación do país nestes momentos. Antes vamos a ir á publicidade de uns minutos. Volvemos de seguida. Continuamos con Xosé Manuel Beiras. Nesta campaña vivimos moitas situacións de entusiasmo, de exaltación, pero tamén vivimos situacións de tensión. Arrepíntese de algo que dixese na campaña? Non. A parte que eu non creo nos arrepentimentos, creo nas rectificacións, pero o arrepentimento é un concepto máis judeocristiano e eu deso teño pouco xa. Non, en absoluto, por que me tiña que arrepentir? Houve reaccións moi tensas. Cando digo unha cousa así, nunca que eu saiba, ou case absolutamente nunca, porque teño feito bastantes veces, o que pode parecer unha butad do Beiras, en realidade eu transmito algo que levo escoitado na sociedade. É dicir, eu ando no medio da xente. Eu, cando estaba no Parlamento de Galiza durante os anos 90, etc., nese período que fui un diputado, eu non vivía pechado nun despacho, nin no despacho da sede do BNG, nin no despacho do Parlamento. Eu estaba o tempo indispensable para facer o que había que facer no Parlamento. E logo estaba no medio da xente, andaba polo medio da xente, onde había problemas, etc. Por lo tanto, sempre escoitei moita xente. Recordo que cando algúns compañeros incluso decían que me pasaba, que demasiado, pois eu que sei, abrupto no que decía, a xente coa que me topaba dicía: señor Beiras, ainda hai que dar máis caña. De maneira que isto traio a colación porque eu levo escoitado moitos casos de xente que di, vamos a ver, que a min diagnosticaronme un tumor de mama e me dan para operarme dentro de 8 meses, pode morrer 3 veces en ese período. Ou isto, cando, pois, unha muller que ao mellor nun programa de radio, pois deses que os ouvintes pois poden chamar, e conta que o seu home que ten unha enfermedade mortal e que lle estaban dando un medicamento moi específico e especial e que resulta que suprimiron, que os médicos mesmo dixeron que eso era un disparate, bueno, pois están matando a esa persona, verdad? Ou cando a xente que non ten recursos
económicos, precisamente máis de abaixo, para ir á medicina privada e pagarse un médico, pagarse unhas mediciñas, resulta que non pode, pois que lle retiran a asistencia da cobertura universal, que significa o sistema sanitario público, pois eso está condenado a morte. Pero aparte de eso, que as propias políticas, estas brutales que se están facendo con os cidadáns, por exemplo, están dando lugar ao incremento do índice de suicidios. Si sube o índice de suicidios en España, que por xeneración espontánea, cando se suicidan persoas desahuciadas polo latrocinio da historia das hipotecas, etc., que é absolutamente bestial, non? E que son centos e centos e centos de persoas, son miles de socios que lo han feito. Bueno, os que se matan por desesperación é que non están mortos por decisións políticas. Vamos a ver, cando falamos en África, que está máis longe, os destragos do SIDA en África, e resulta que as grandes transnacionales quimiofarmacéuticas se negan aos xenéricos ou aos fármacos necesarios para combater o SIDA, verdad? Entón, se non hai cartos, non se ten para combatir o SIDA, morre a xente de SIDA, morre porque sí ou alguén está matando a esa xente. Por lo tanto, esas cousas hai que decilas. Outra cousa é que o Beiras sexa o transgresor que di aquilo que na linguaxe política correcta non se di. Ou seja, non xogo ao fariseísmo, ben, de acordo, pero non porque o invente eu. E ademais, eles debían cuidarse moi moito de salir por aí dicindo cousas como as que dixeron, como gilipolleces de que o Beiras é un señorito que toca o piano, que demostra que é un animal, porque resulta que a barbarie no poder, porque tocar o piano supoño que non ten nada que ver con ser señorito, non? Vamos a ver, e insultar aos pianistas, por exemplo, que viven de ser pianistas, verdad? E que non son señoritos, son persoas que traballan e se gañan a vida tocando piano. O sea, hai unha concepción que é propia do que eu lles chamo, non? Nazi-necios, que é unha especie de cóctel de nazi e de necio. Entonces, que se miran moito no que din eles tamén antes de protestar do que podo decir eu, porque normalmente, cando eu digo unha cousa desas, hai milleiros de persoas que están completamente de acordo co que digo Beiras, e se non, que vexan o efecto que tivo eso nos resultados da coalición alternativa galega de esquerda. A ver quen se espantou. 200.000 persoas resulta que estaban de acordo con que efectivamente a sanidade ou a política contra a sanidade pública mata xente. Estas frases son espontáneas ou son meditadas? Acabo de decir que nunca é algo que se me pase por la... Eu non sou unha persona que diga en público primeiro que lle pasa por la cabeza. Outra cousa é que teña capacidade de repentización para expresar algo que eu teño coñecido, algo que levo escoitado, e que ao mellor nun momento determinado digo, neste momento, por que non vou decir isto? Zas, e eu digo. Hai quen pode pensar que é unha cuestión de marketing. O marketing. Se non poderían pensar que é só un histrión. Por que cando eu saquei o zapato que ainda se lembra todo o mundo, a xente non pensou, este é un histrión? Porque o Beiras coñecían de que estaban os peiraos do Berbés, ou en Cangas cando había problemas, cando se afundía un barco e non chegaban ao salvamento, cando había afogados, ou que estaban nas fábricas cando se facía unha asamblea porque querían achatarrar a única cirúrxica que había, que era así de Gasa, ou así sucesivamente, de acordo? Entón a xente non o tomou como unha cuestión dun histrión, da maneira cando me puxen a falar en francés, porque o señor Rajoy, o señor Grosilillos non quería falar galego no Parlamento. Ben, e non o tomaron así, a xente do Morrazo decía, señor Beiras, fixo moi ben que nos tivemos que emigrar a Francia e aprender o francés ali eles que aprendan o galego, a ver, só faltaba. Non, eu creo que eles descoñecen o país porque desprecian a xente. O desprecio a soberbia que desprecia os cidadáns, eso é fatal. Eu sempre respetei a xente, e a xente do común, a xente normal, a xente de abaixo, sempre respetei, porque eu son un deles, na miña maneira de ser un deles. Entón, eles perciben que hai esa sintonía. Que pensa da situación que estamos a vivir neste país, da situación económica? Pensa que vamos a sair da crise máis pronto que tarde? Si isto non é unha crise. Oxe se falaba de que Rajoy falaba de que imos salir no 2014. Pero Rajoy fala, é capaz de falarlo, xa aprendeu a falar. Porque eu dixera unha vez que o problema del co idioma galego non era de fobia contra o galego, é que non tiña lingua, que tiña un bistec na boca, que doulle eso durante 3 anos, por lo menos, nos ruxes e nos rexouves en Compostela. Non, vamos a cousa, vamos a ver. Nestes últimos tempos, ou nestes anos, cando as persoas que me abordaban na rúa ou onde fose, que eu non coñecía, pero unha persona que me abordaba, a señor Beiras, como vai usted, como vai? Eu
habitualmente xa decía eu moi ben, o país feito unha merda. Bueno, pois esta é a situación, non? Este país está patas arriba, pero puxeron patas arriba os que teñen o poder. Para empezar, os que teñen poderes que están fora de control da instancia política, fora de control dos cidadãos, que son poderes que están en despachos na City de Londres, ou en Wall Street, ou nos centros no Banco Central Europeo, ou no Fondo Monetario Internacional, ou no sedes centrales do Cuarto Reich da Caixerina Merkel, porque é un Cuarto Reich sin bermajo que estamos a pedir, que convirten en protectorados simples aos estados seica soberanos como o español, e esa é a catástrofe que estamos a padecer os cidadáns. Eso non é unha crise, eso é unha obra de delincuentes, e, por lo tanto, un crime contra os cidadáns. E, ademais, técnicamente ou científicamente xa non é crise, é unha gran depresión, estamos nunha gran depresión. Por exemplo, a crise do 29 foi crise entre o 29 e o 30, logo foi a gran depresión dos anos 30. Aquí a crise financeira, estrictamente, rebenta alrededor do 2008, 2008-2009, pero agora que estamos nunha gran depresión. Por qué? Porque as reaccións dos poderes políticos, que son monecos de ventrículo dos poderes financeiros, en vez de aplicar as políticas anticíclicas, anticrise, anti-gran depresión, que estimulen, como as políticas keynesianas, están aplicando políticas de austeridade que agravan a depresión. Por lo tanto, eles son os grandes culpables da situación. E cando imos sair? Cando os cidadáns cheguen a un punto en que a rebelión se faga completa e que forcen aos poderes políticos, ou voten aos que están aí, simplemente, e que se cambie a política para gobernar para os cidadáns e para sairmos da gran depresión e non para continuar fundirnos dela, porque o único que se benefician así son precisamente os grandes poderes financeiros. Cando se di, e acabo, que hai que facer os recortes, estas cosas, reduccións do gasto público en servicios públicos, en servicios sociais, sanidade, ensino, etc., etc., porque hai que reducir ou eliminar o déficit, é mentira. Fan eso para pagarlle os intereses e amortizadores da débeda á banca alemana, á banca internacional, etc., aqueles mesmos que causaron a crise e que estafaron os cidadáns. Por tanto, cando se está no medio da mentira sistemática, cando o poder minte sistemáticamente, ese poder é delictivo. É dicir, dentro do poder político, mentir sistemáticamente a maioría social, a maioría dos cidadáns, é un delito. E se houvese unha ética e houvese unha, incluso para empezar, pois houvese uns mecanismos, ou houvese un aparato de xusticia, unha magistratura, que aplicase a Constitución, o que di a Constitución sobre a xusticia, eses individuos tiñan que estar procesados ou polo menos suspendidos e inhabilitados para cargos políticos precisamente por eso. Pero a pregunta é, se pode salir desta crise? Claro que se pode perfectamente. É que esa historia de que non hai alternativa, que procede da historia famosa da Thatcher, non? Que decía, a Tina, it is not alternative. Como que non hai alternativa? Claro que hai alternativas. Hai, por exemplo, alternativas publicadas en obras moi sinxelas, perfectamente explicitadas, por economistas como Vicens Navarro, aquí, ou como Alberto Garzón, como Juan Torres, por mencionar algunhas, son moi coñecidas en internet, son programas alternativos. E aquí, por exemplo, sanidade. Existe unha plataforma galega en defensa da sanidade pública. Nós estivemos en manifestacións moi importantes en Vigo, con motivo do proxecto disparatado do novo hospital, que ademais está todo parado, que a empresa concesionaria da obra non está cumprindo o contrato. Moi ben. Esa plataforma non só organiza manifestacións, ten unha alternativa que é viable. E nós o que pretendemos é precisamente estas alternativas elaboradas por as plataformas cívicas que coñecen moi ben os seus problemas, sexa o problema agrario, sexa o problema pesqueiro, sexa o problema da sanidade, sexa o problema do ensino, esas alternativas que existen, leválas ao Parlamento. A ver se se enteran, e que teña que ser o goberno quen diga que non ás alternativas aos cidadáns. Claro que existen. Estes días é noticia todo o que se está a falar en Cataluña, o debate de Artur Mas sobre o sistema de autonomía, sobre o debate aberto en Cataluña. Que pensa de todo este tema? En Cataluña non é propiamente un debate aberto. En Cataluña o que hai unha eclosión cívica cara á independencia, e non só por cidadáns que son independentistas, senón por cidadáns cataláns que teñen dignidade e que están fartos de que do poder central os desprecien.
nada máis. E entón Artur Mas o que fai moi inteligentemente con CIO é dicir, hai esta vaga de independentismo, pois eu fago surf sobre esa vaga para ter poder negociador frente ao poder central. E iso é o que de outra maneira tamén existe en Euskadi, todo o ascenso enorme agora do aversalismo, porque moitas veces se pensa que cando se fala os aversales é a esquerda, non? A aversal é nacionalista, non? Por lo tanto, hai o PNV por unha banda e toda a esquerda aversale. Bueno, iso tamén é outra forma de expresar que xa se está fartos, é dicir, en síntese, ou en resume, o réxime político diseñado na transición está apodrecido, está agónico, non ten saída. Aquí só cabe unha creba democrática con este réxime para abrir un novo ciclo político, un novo diseño de réxime político que ten que ser moi distinto. Para empezar, os nosos povos, galego, euskaldún e catalán, teñen que ter dereito á libre decisión, e logo todos os cidadáns do común teñen que ter o dereito a exercer a súa soberanía para facer un deseño de Estado que sexa un Estado habitable, un Estado como unha Europa tamén, pois unha Europa social, unha Europa dos cidadáns, unha Europa dos povos, e non este monstruo que temos aí en riba. Abrirase este debate en Galicia? Xa o hai. E que o está a ver, o que pasa é que se oculta. Entremos nas redes sociais, entremos nos medios digitais en internet onde se fan os debates realmente, nos blogs, en Facebook. Que pasou durante a nosa campaña coa penetración que tivo a nosa campaña? Todo o mundo de internet, nos Facebook, en Wiki, etcétera, etcétera. Todo iso que foi un resorte fundamental para os resultados. Si se sigue eso, ese debate está aí. E ademais hai unhas posicións absolutamente claras respecto a cales son as vías de solución e as alternativas. Claro que hai. É partidario unha consulta popular como están a pedir en Cataluña? Sí. Unha consulta popular. É partidario? Como non vou ser partidario de que se consulte? Pero se vamos, para empezar, é que o que non se pode facer é institucións que están deslegitimadas. As Cortes Españolas están deslegitimadas. O poder hoxe do señor Rajoy é ilexítimo, é legal, pero é ilexítimo. Por que están deslegitimadas? Porque quen chega ao poder con un programa que ofrece aos cidadáns para que o voten, e no primeiro día que goberna fai todo o contrario ese programa, perde a legitimidade. A democracia non é unha broma. Legitimadas, automáticamente perderon a credibilidade entre os cidadáns. Entón, o menos que pode facer é consultar directamente aos cidadáns. O que non se pode facer é reformar a Constitución pola porta de atrás, como se fixo no mes de setembro pasado, para convertir as Cortes en unha institución dun protectorado do Cuarto Reich, suprimíndolles a soberanía das Cortes para decidir si poden, si teñen ou non teñen que endebedarse para que, se os ingresos baixan, poder manter os gastos necesarios para os cidadáns. Bueno, pois tiñan que facer unha consulta popular. Pero tampouco pensemos que simplemente a libre decisión e a autodeterminación, que en definitiva é a cuestión, é un acto puntual dun referéndum, non? É un proceso, e ese proceso está en marcha. E en Galicia ese proceso vende moi atrás. E ese proceso nos anos 90, cando as organizacións políticas do nacionalismo acertaban na política a facer, chegou a ser hexemónico a mensaxe do nacionalismo, e a cada vez as consultas que había, as enquisas sobre se os cidadáns galegos se consideraban máis galegos que españois ou máis españois que galegos, todo eso mostraban unha creciente conciencia, verdad? E isto son procesos históricos que son os que moven a historia cara adiante. Por lo tanto, como non vou estar de acordo con que se consulte os cidadáns? É que é fundamental. O propondría no Parlamento? O que? Unha consulta popular? Non, eso non, eu non son insensato. Eu non vou facer unha proposta no Parlamento que faga unha consulta nunhas condicións leoninas adversas a que esa consulta poda reflexar a realidade ou que poda ser unha consulta a que os cidadáns dean resposta previa clarificación do problema. Claro que non. Non. E o que teño que facer, como todos nós, é traballar para elevar o nivel de clarificación da conciencia dos cidadáns sobre os problemas como clases sociais, sobre os problemas como cidadáns individuais e sobre os problemas como colectivo que somos un pobo galego, que somos unha nación. Esa é a cuestión. Sabemos, nos queda pouco tempo, sabemos cal é o proxecto de Beiras, o proxecto político da Nova e de Esquerda Galega, de esquerdas a corto, unidade de esquerdas a corto plazo. Cal é o proxecto a medio plazo?
o proxecto a medio prazo é o proxecto, eu posso falar do proxecto da Nova, porque a Alternativa Galega de Esquerdas non ten un proxecto a medio prazo, non ten un proxecto estratégico, porque, insisto, é unha coalición que fraguou nun grupo parlamentario con un mandato dos electores para traballar no Parlamento desa liña. E logo o proxecto non só é o proxecto ao que me refería antes, que é un proxecto de ampliar a dimensión da participación dos cidadáns que exercen a democracia participativa para ir desenvolvendo paso a paso o que foi definido nos documentos fundacionais da Asamblea Constituinte de Anova en Santiago de Compostela o 14 de xullo deste ano. E ese é un proxecto emancipador, é un proxecto rupturista respecto do réxime actual e é un proxecto, naturalmente, de esquerda transformadora, por lo tanto, é un proxecto onde hai unha serie de vectores fundamentais que pasan, para definirlo así, pola recuperación do exercicio dos dereitos e liberdades dos cidadáns que hoxe están convertidos en puro papel mollado na Constitución española. Sabemos o que supón para Beiras a volta ao Parlamento, o sabemos máis ou menos o que supone para Beiras a volta ao Parlamento galego, pero que supone para Beiras no ámbito persoal esta volta? Un enguedello. Algo co que eu non contaba é que non tiña ningunhas ganas de atoparme nesta situación, pero unha vez que estou aí, o que supón é un reto, non moi importante. É dicir, o reto de todo isto que estamos falando, todo isto que comentamos do que é a Alternativa Galega de Esquerda, de ese grupo de traballo, de grupo parlamentario, etc., o reto de que eso efectivamente dé a satisfacción á confianza que os máis de 200.000 cidadáns electores depositaron na nosa alternativa. Ese é o reto primordial. E iso hai que facelo no Parlamento, pero hai que facelo en conexión constante coa sociedade civil, coa cidadanía. É dicir, nós temos que traballar no Parlamento para levar esas iniciativas, pero ao mesmo tempo para, dende aí, retroalimentar o proceso de rebelión cívica que é indispensable para cambiar as cousas. Supoñe un sacrificio persoal? Sí, pero eso é menos importante, non? Claro que é, porque non contaba con... Porque a política sempre dixen, para min a política foi un combate sempre, e, por lo tanto, un combate sempre supón un certo sacrificio, non é unha carreira, e menos agora. Eu non teño horizonte político por diante, non? Espera estar os 4 anos? Eso depende da... Como se chama esa? Da esperanza de vida e das probabilidades de estar morto dentro dun mes ou de sobrevivir hasta dentro de 4 anos. E a miña idade xa sabemos como xogan esas cousas, pero nada máis. Pero polo menos espera estar. É que senón sería suicida. Bueno, pois Xosé Manuel Beiras, moitísimas gracias por haber estado connosco outra vez aquí en Televigo. Gracias e ata sempre. Ata sempre. A ustedes, como sempre, les espero a próxima semana a esta misma hora. Gracias por su atención, moi boas noches. Cambiar a dinámica, na medida das nosas posibilidades, a dinámica do Parlamento. Yolanda Díaz foi clara, a vontade de AGE seguir con Anova nos próximos 4 anos, pero hai quen fala xa dunha futura escisión. Como? Hai quen empeza a falar xa de que non vai a ser posible este pacto nos próximos 4 anos. Escisión en que sentido? Dividirse Esquerda Unida e Anova. Non, eso que acabo de decir é precisamente que o acordo é de que, vamos a ver, cando a proposta naceu de nós, pero non é por atribuirnos ao protagonismo, é porque o día 25 de xullo, que é o Día da Patria Galega, recén constituída a Nova na Asamblea Constituinte do 14 de xullo, pois nese acto nos lanzamos a mensaxe de que ante a barbarie no poder que estamos a padecer, e un goberno, insisto, que goberna contra a maioría social, contra os cidadáns do común, bueno, pois o que había que facer unha réplica rotunda nas vindeiras eleccións, que foron estas. Esa réplica rotunda nos dicíamos, hai que facer un gran frente, unha gran frente electoral moi ampla, na que convidamos, pois, a parte dunha especie de tándem, de maneira que tamén esa coloración sexa, eu nunca monopolicei, nunca pretendín monopolizar
un rol, ni siquiera cando se me atribúe, por exemplo, pois eso, portavoz non monopolizalo, aínda que evidentemente o portavoz son eu, pero unha viceportavocía coa que comparto ese labor de representación e de iniciativa dentro do equipo. Volverán os grandes debates ao Parlamento? Non o sei, dependerá un pouco de que ocurra co Parlamento, pero claro, o problema máis grave dos parlamentos no réxime político actual, tal como evolucionou, un réxime político que se foi deteriorando, que se foi distanciando, diverxendo do diseño que fixo a Constitución. E que o que pasa? Bueno, pois que normalmente cando é un goberno e ten un grupo parlamentar de apoio ao goberno, a iniciativa ten ao goberno, que é o poder executivo, en vez de ter ao poder legislativo, e o grupo parlamentario simplemente sigue o que o goberno lle manda, casi como autómatas. E se ten unha maioría absoluta, unha maneira moito máis tremenda, de xeito que incluso pode darse situacións nas que diputados e diputadas que representan a opcións votadas por cidadáns que non votaron a quen esteña no goberno nin existen, non? E iso que temos que romper absolutamente, non estamos decididos a eso, non estamos decididos a cambiar. Hola señoras, señores, ¿qué tal? Muy buenas noches, bienvenidos un día más al programa En Privado. Hoy nos encontramos con José Manuel Beiras, después de estas elecciones en las que ha ganado el Partido Popular, pero que sin duda ha tenido novedades. Uno de los grandes vencedores ha sido José Manuel Beiras y el partido que representa Alternativa Galega de Esquerdas. José Manuel, benvido a Televigo. Hola, boas tardes. Sin duda un éxito, non sei se esperado ou non esperado. Non, a magnitude dos resultados de ninguna maneira esperado. Nós fixemos unha aposta moi arriscada e, francamente, bueno, pois si confiábamos en que entraríamos no Parlamento, pero únicamente a medida que iba avanzando a campaña, que víamos o interés que suscitaba, como se dinamizaba moita xente que estaba desencantada da política institucional e que non se sentía representada. Cando vimos que efectivamente se aumentaba, había un fenómeno de bola de neve, entón xa se veía que efectivamente os resultados iban a ser bons, pero eu non contaba nin siquiera nos últimos días da campaña con que chegásemos a superar os 200.000 votos e prácticamente por 200 votos non chegamos aos 10 diputados, non contaba. A nova legislatura comeza o próximo 16 de novembro. Que haberá de novo no Parlamento? Non o sei, porque no que dependa de nós, si podo dicir que a nosa intención, o propósito é irrumpir no Parlamento para restituirlle á Cámara de Representantes o rol sobranceiro, o rol principal e primordial que debe ter na dinámica política, porque o deseño constitucional deste réxime político é un réxime parlamentarista, non é presidencialista. Incluso cando se difunde tanto que son eleccións a presidencia da Xunta, candidatos a presidencia da Xunta, bueno, non está mal, pero en realidade non se elixen presidentes, non? E entón o Parlamento debe ter a dinámica primordial. Entón, nós o que queremos é restituir ese rol. Por lo tanto, imos coa intención de tomar iniciativa e non simplemente de estar á espera de que fai o goberno para retrucarlle. Onte houve unha reunión na que quedou claro que José Manuel Beiras vai ser o novo portavoz de Alternativa Galega de Esquerdas. Que papel vai xogar José Manuel Beiras no Parlamento? Eu sempre no Parlamento, na etapa toda de decenios, 2 decenios casi en que estiven, ao principio estaba eu só e tiña que facelo todo. Despois xa tivemos grupo, e logo ese grupo medrou hasta chegarmos a superar o grupo do PSOE no 97, e eu sempre entendín que o traballo tiña que ser un traballo de grupo, un traballo de equipo, un traballo colectivo, e que eu en realidade era o portavoz dese grupo, pero o máis importante eu penso que agora é que precisamente funcionemos como un grupo moi cohesionado, un grupo moi compacto, co reparto do traballo entre todas as diputados e diputadas do grupo, que somos 9, de maneira que cada un teña un área de responsabilidade, un área temática, que iso funcione como un equipo e ademais que funcione como equipo propio da Alternativa Galega de Esquerda, que é unha coalición e non como 2 subgrupos, un grupo de Anova, que é a organización na que eu estou, e outro grupo que fose Esquerda Unida, non? O importante é que isto foi creado como unha coalición sobre a base dun programa e de dar resposta ás reclamacións da cidadanía máis agredida por un poder que goberna contra os cidadáns, contra a maioría social.
e, por lo tanto, ten que haber un labor de equipo, e eu simplemente pois son o portavoz, pero de todas maneiras tamén hai unha viceportavocía que é de Yolanda Díaz, e tamén pensamos os dous que debemos formar